En Ourense cidade, a Semana da Mobilidade estreouse cun cambio nas liñas dos autobuses urbanos que ten os veciños desconcertados. O número de liñas redúcese á metade, pero con percorridos máis longos. Varias parroquias do rural queixanse da reducción de frecuencias e de modificacións nas rutas que, segundo eles, non lles resultan operativas. O primeiro día do novo mapa dos autobuses urbanos de Ourense colleu a moitos dos usuarios habituais co pé cambiado. Pero despois dice que vai para o pabellón. Vai ao pabellón. Nas parroquias de Beiro, Castro de Beiro, Palmés e Vilar das Tres presentaron máis dun milleiro de sinaturas contra os cambios nas liñas. Claro, esto aquí non pode ser esta parada, entonces lo que están por aí, por el centro. Queixanse de que os afastan do centro da cidade e de que os estudantes non chegan a tempo ás clases. Íamos un autobús á mañá mesmo para baixaren os rapaces ás 8:45, que chegaban aos colegios tranquilamente, e claro, agora salindo ás 8 de Palmés, os rapaciños non teñen, hai que baixalos os pais, hai que baixalos ao colegio. Apártanos da Plaza de Abastos, apártanos do Concello, que hai xente que vai facer moitas xestións, da Diputación, bueno, en fin, en teoría, pois do centro. Rairo, Cudeiro e Seixalbo son outras das localidades da periferia que amosaron o seu malestar co novo deseño de rutas. Mal, porque antes viñan cada cuarto de hora e agora cada media. Non é normal que vayamos para atrás. Lamentan que se poña en práctica xusto coincidindo co inicio do curso escolar e a volta ás rutinas. Facer estes experimentos xusto agora, co curso empezado e con, pois, bueno, a xente estaba agobiada. Onte a cantidad de chamadas que recibíamos na asociación para que, e iso que mandamos, un horario detallado especial feito por nós. O novo mapa pasa de 33 a 16 liñas, pero con percorridos máis longos e frecuencias que oscilan entre os 30 e os 90 minutos. Durante toda a semana, o Concello e a empresa concesionaria instalarán unha carpa itinerante para informar os veciños. Vou informarme aquí porque non tiña moita información, entón pedinlle isto onde veñen todas as liñas para poder ver en que línea me vou mover. Nesta primeira semana, que coincide coa Semana Europea da Mobilidade, os autobuses son gratuitos para todos os usuarios.